O investimento de máis de 600.000 euros que supuxo a construción do Museo do Mar de Noia verase complementado con outra partida de 200.000 para dotalo dun equipamento do máis innovador. A instalación de proxectores, paneis interactivos e equipos de realidade virtual ofrecerá aos visitantes unha experiencia única na que mergullarse na historia desta vila cunha fonda tradición mariñeira. Se verá complementado con ese proceso de equipamento que conleva pois a instalación de proxectores, equipos de recreación audiovisual, realidade virtual e tamén distintos paneis informativos, paneis interactivos e demais que permiten que os visitantes ou as persoas que se acheguen a visitar o museo pois podan facer un recorrido pola historia de Noia, pola historia vinculada ao mar. O proxecto chamase Noia, a voz do mar, donde evidentemente se dá tamén protagonismo aos distintos colectivos que teñen algo que ver tanto na historia de Noia como no que a vinculación á tradición marítima da localidade. A dotación do museo complementarase coa cesión de numerosos fondos por parte da Asociación Mar de Noia. A Asociación Mar de Noia pois vai a ter un papel protagonista tanto na cesión como na posta a disposición de determinadas pezas como logo no que é a participación e no funcionamento do museo. Haberá tamén unha mostra de fotografías antigas sobre marisqueo e unha exposición de maquetas de motores cedidas por Patelo.